Intervencións co concelleiro de Parques e Xardíns, Ángel Rivas. Delegado especial da Zona Franca, amigo David, como non, a comunidade de Montes, querido Xío, compañeiros das distintas institucións, Ana, Luisa, Carmela, meu compañeiro de goberno Pablo e o resto de concelleiros que aquí estades presentes. Como non, todos os amenaseados, comuneiros, amigos, familias, xa son moitos os anos que levamos colaborando. E eu hoxe quero que as primeiras verbas sexan para recordo de grandes persoas que tuven o placer de conocer ao largo da miña andadura que levo como concelleiro e tamén que previamente conocí. Eu hoxe quero ter un gran recordo para o recente fallecido amigo Gregorio, gran persona, luchador como nadie, sempre con diálogo, que era o seu objetivo, o diálogo, e foron moitas as horas. E para min foi un gran compañeiro do que aprendín moito ao longo destes 19 anos que levo como concelleiro, e foi unha cercanía absoluta, e xa non del, tamén da súa dona, Nieves, que hemos compartido moitos momentos. E hoxe quero reconocerlo, quero darlle o noso pesar e a nosa solidaridade tamén a toda a familia. Así que, Gregorio, donde estés, grazas. Tamén quero ter moitas verbas, e aquí hai outras persoas que han fallecido nos últimos anos, e algunhas segura que me esquecerei, pero temos unha que e deste parque onde estamos, un gran loitador na defensa deste parque, como non tamén da Cereixa, que realmente cantos momentos compartimos e canto me viña a trasladar realmente a situación que vivían, e eu, amigo Pepe, que aí temos ese reconocimiento. Pero tamén quero telo para Manolo Muiñeiro, que o conocín alá polo ano 83, e realmente formamos parte de xuntas directivas en Lavadores. Gran amigo, alianza, traballo conxunto, un gran loitador polos montes, que loitou hasta conseguir a propia comunidade de Montes, pero canto loitou polo noso barrio, no que resido todavía, aí vivo, e que será por moitos anos, e é un orgullo. E como non, loitando rúa a rúa, camiño a camiño, corredoira a corredoira, negociando con cada un dos particulares por onde tiña que pasar aquel saneamento ou aquela rede de agua, e loitando sempre pola calidad de vida. Así que, para todos eles tamén, donde estén, gracias. E hoxe aquí hai outra parte que convertimos e estamos facendo reconocimentos da historia. E con moitos de vos, que aquí estades, pois non teño máis que palabras de agradecemento, porque o ser concelleiro é o maior orgullo que un pode ter, ser algo na cidade e poder colaborar coas distintas institucións. E as distintas mancomunidades e as distintas comunidades de Montes sodes son os grans aliados. Quero poñer en valor a Uxío, que nos conocemos, pois, non sei, cerca de 40 anos ou perto deles, casi fomos vivindo nosa adolescencia, nosa xuventude, un desde Bea e outro desde Cabral e despois desde Lavadores e desde Saiáns, e aí estamos. Pero os que me fun conocendo ao longo de todos estes anos. Recentemente me acabo de enterar que Manolo, un gran aliado que acaba de deixar a comunidade de Montes por motivos de salud, a Xurxo, nosos viaxes que fixemos algún fora da comunidade galega, que momentos aqueles, a Mérida, que momentos aqueles, e isto pois realmente é unha gran satisfacción o haber vivido con cada un de vos. E hoxe pois é unha satisfacción estar aquí celebrando 30 anos de unha institución, 30 anos que nos trae moitos recordos. Eu si fago o meu repaso desde a miña infancia, cando en Cabral iba ao monte con meu avó e con meus pais, e tiñamos unha parcela que no ano 24 o Concello Agrarista de Lavadores había adjudicado para que o mantuvésemos. E ali tiñamos, porque había unha necesidade na casa, pero non na nosa, en todas. E ali mantiñamos o monte gracias a todo aquilo que realmente iba evolucionando, había unhas necesidades, e ali estábamos. E como disfrutábamos a máis do longo traballo que levaba. Pero vivo a democracia e truxo novas formas de actuar, truxo calidade de vida e truxo outras necesidades. E non hai nada máis bonito mirar como persoas loitadoras como as que estades aquí, que realmente habéis estado aí loitando para conseguir que houvese algo que che dese os dereitos. A democracia truxo dereitos, e iso hai que reconocelo porque é o máis bonito que pode pasar
nunha sociedade avanzada. E eu hoxe, desde aqueles recordos, como comuneiro máis tarde, síntome un anaco de todo o monte desta cidade, donde residín, porque me corresponde así, e cada un de vos donde residides. Pero é un orgullo, e cando falamos do monte, levámoslo no corazón. Este 16% da nosa terra, máis menos 17 km cuadrados que realmente temos, que realmente é un orgullo. E o dicía o presidente, o dicía o Xío, é única no mundo esta cidade, pensar que temos un mar, unha maravillosa ría, co que realmente supón, e a escasos kilómetros temos todo este monte. Se nos atopamos aquí en este hermoso parque forestal de Beade, que é un orgullo, como temos. Por certo, aproveito para felicitar tamén o seu presidente e a súa directiva, pois realmente por todo o que fan, xa que estamos neste. Non quere dicir que non felicite a todos os demais, pero xa que estamos en este, levar adiante. E desde o Concello de Vigo e como concelleiro da área seguiremos aí traballando arreo e co compromiso deste concelleiro que vos fala, pero co compromiso do alcalde. Cando viña para aquí estábamos falando, como falamos cada día, de proxectos, de cousas que levamos adiante, e tamén el ten o compromiso cos montes e con esta cidade. E eu hoxe vou facer simplemente así un pequeno resumen de cousas nas que estamos traballando. E aquí se dixeron moitas cousas, e eu creo que o Concello de Vigo é un gran protagonista tamén, como non, de todo este traballo, realmente en todo o que aporta. Deste número de hectáreas que realmente aquí se dixeron, dese 16% deste monte, 80 hectáreas as mantén o Concello de Vigo, que son os parques forestais, e polo tanto iso ten un costa aproximadamente de 500 e pico mil euros o ano, e realmente un orgullo está. Pero un orgullo para o Concello, un orgullo para a cidade e para todos vos que formades parte. E polo tanto é un orgullo. E desde o Concello de Vigo seguimos e traballamos nas faixas forestais. E aí estamos, donde levamos feito este ano perto de 30 hectáreas de desbroce en parcelas con titular desconocido e outras con titular coñecido de máis risco, e aí seguimos aportando aí centos de miles. Tamén, como non, colaboramos tamén cos plans de emprego, aportando aí unha parte, e que, en resumen, e para non leválo máis alá, desde as aportacións, desde as andainas e todo. E sobre todo, isto non se trata da aportación, se trata do diálogo que realmente existe entre as distintas institucións. Eu me sinto moi orgulloso de que realmente exista, desde a miña concellería, cos seus técnicos, ou como non, das distintas concellerías que teñen vínculo coas comunidades de montes. E é un orgullo. E está feito o traballo? Non. Eu creo que realmente hoxe parte un novo plantexamento que os poñía o presidente da mancomunidade, e claro, hai unha larga andadura, realmente. E entonces temos que estar orgullosos de que estemos aquí. Eu hoxe quero aproveitar para felicitar a todos as directivas das comunidades de monte. Eu me reúno con unhas máis, con outras menos, según realmente me chamen e me digan que queren trasladarme, e aí estamos. E eu non teño máis orgullo, eu creo que con algúns xa temos unha relación de amistad como se fora de toda a vida. Por qué? Porque queremos escoitar, queremos trasladar, queremos ver todo o que podemos facer. E co diálogo, como realmente levamos feito, pois aí está. E hoxe, dentro desta nova etapa que realmente aquí se plantexa, xa como 30 anos de andadura, traballo demostrado, e polo tanto con moita ilusión e moitas ganas, e eu creo que temos que facer, sí, que os montes sean para todas as vigueses e os vigueses, que teñen liderazgos, que teñen loitadores, que teñen directivas, pero temos que conseguir que sexan parte da nosa cidade. A nosa cidade ten que ser de inclusión, de sumar, e que todas as ciudadanas desta cidade poidan disfrutar deste monte, ordenadamente, por suposto. Non é chegar aquí e isto é meu, non. Ordenadamente, como corresponde en cada un dos lugares da nosa cidade que realmente están aí a disposición de todas e todos os ciudadanos. Así que, con todo isto, desde o Concello de Vigo, desde o noso compromiso, desde o meu, desde o alcalde, diálogo permanente, moito traballo por vir, porque nos queda moito, gran reconocimiento hoxe en un aniversario como este, de 30 anos é casi unha doble maioría de idade, e polo tanto, pero esta mancomunidade, pero como non, de todas as comunidades que xa superan o medio século. Así que para todos eles, meu recoñecemento e o do alcalde, porque que bonito é ter a cidade que temos tan solidaria. Non hai nada máis bonito mirar
como hai xente que de forma altruista é capaz de dedicar as súas horas a buscar o benestar de súa parroquia ou desta cidade, e sobre todo na súa parroquia, o que tanto representan os montes nesa conexión coas distintas parroquias, que realmente nós temos 18 parroquias naturais, que realmente é un lujo telo que son micropovos que teñen unha identidade propia e cada unha coa súa forma de actuar, hasta na súa lingua, que realmente nos diferencia en cada un dos territorios. E esa é a nosa riqueza. E desde aquí hoxe, pois, para rematar xa, dúas cousas. O recoñecemento a todos os que estades aquí, o fixestes de cine, sentirvos moi orgullosos, que vosas familias se sintan moi orgullosas, seredes os nosos referentes e aí vos tendremos sempre moi presentes. E é verdade que as familias poden botarvos en cara que non lle dedicastes todo aquilo que deberan, pero que realmente sepan que deixades un gran legado. E ese legado hoxe, aquí, pois realmente ten que quedar constancia dele. E xa remato, desde aquí, solidarizarnos desde esta cidade con todos os montes que se levan queimado todas as hectáreas ao longo deste ano en todo o territorio galego e español, e en especial as vítimas e as familias das vítimas pola situación en Almería. Así que larga trayectoria, a seguir traballando todos codo a codo. Eu me remango, me poño como primeiro, Uxío, aí estamos, e a todos os presidentes das comunidades de montes e as directivas, aí estamos. Feliz día, gracias.